Hai lugares nos que o Nadal non se explica, séntese. Begonte é un deles. Cada mes de decembro, esta vila lucense convértese nun espazo onde a tradición cobra vida, o tempo parece deterse e xeracións enteiras comparten unha mesma emoción. Hai máis de medio século, un veciño desta localidade imaxinou un Belén diferente. Así naceu o Belén de Begonte. Unha obra única que ano tras ano transfórmase e medra combinando escenas bíblicas coa vida cotiá. Que significado ten para Begonte celebrar un mercado como este xunto ao seu Belén tradicional? Ben, pois ten moita importancia debido ao amor, ao agarimo, ao cariño que sentimos polo Nadal en Begonte. O Nadal no noso concello dura 2 meses. Comeza co pregón do Nadal no primeiro fin de semana de decembro e remata no último fin de semana ca clausura de Belén do último fin de semana de xaneiro, o cal ten unha duración de 2 meses. Durante eses 2 meses facemos moitas actividades para festexar o Nadal, non? E unha delas é o mercado de Nadal, que ven a complementar o Belén para todas aquelas persoas que visitan o noso afamado Belén, que cumple xa 53 anos, e que poden visitar tamén este mercado, onde poden facer as súas compras de distintos agasallos, alimentación, manualidades, bueno, todas aquelas cosas. E ao mesmo tempo, nesta edición, queremos que fora importante e distinta, por eso complementamos con obradoiros de cestería en vivo, de zoqueiro en vivo tamén, e ao mesmo tempo tamén unha gala de maxia internacional con 4 magos de zona internacional. Durante os días 20 e 21 de decembro, este concello vive un dos momentos máis especiais do ano. Un lugar pensado para pasearse en presa, descubrir produtos feitos con agarimo e, sobre todo, para vivir o Nadal dun xeito próximo e auténtico. Como te chamas? Sofía, Sofía, que é iso que tes aí atrás? un árbol con bolas que hemos hecho en el colegio E pa que as facedes? para la protectora de animales. Vendiste xa moitas bolas? Sí, y vamos a vender muchas más. Visitar o mercado de Nadal de Begonte nestas fechas é voltar ao esencial, á tradición, ao comercio de proximidade e aos encontros que deixan pegada.